Somos un festival nacionalista de esquerdas que contamos este ano como cabezas de cartel a Fermín Muguruza, a Obrimpás e a volta dos diplomáticos de Monte Alto. Contar que a palabra revenida desta zona son as sardiñas asadas. Estaban os cataláns, trouxeron as fábricas de Salazón para conmemorar a festividade dos traballadores. Facían unha festa onde facían unha sardiña asada para todos os operarios. A Guerra Civil perdeuse a festividade e recuperouse a xeite de festival fai 10 anos por un rapaz da vila. Unha festa onde facían unha sardiña asada para todos os operarios. Contar que a palabra revenida desta zona son as sardiñas asadas. Estaban os cataláns. Somos un festival nacionalista de esquerdas que contamos este ano como cabezas de cartel a Fermín Muguruza, a Obrimpás e a volta dos diplomáticos de Monte Alto. Trouxeron as fábricas de Salazón para conmemorar a festividade dos traballadores.